A Garda Civil detivo a 2 persoas e desactivou un punto de venda de cocaína en Boiro. Os detidos, de 64 e 29 anos, son veciños do municipio boirense de Ribeira. Efectivos do posto principal da Garda Civil de Boiro no marco da operación Gusarapos procederon á detención dun home de 64 anos e unha muller de 29, veciños de Boiro e Ribeira respectivamente, como presuntos autores dun delito contra a saúde pública por tráfico de drogas. A investigación permitiu desarticular un activo punto de distribución de sustancias estupefacientes aos consumidores finais que se situaban en Boiro. As actuacións remontanse aos labores de vixilancia e monitorización desenvolvidas polos axentes ao detectar unha trasfega inusual e constante de consumidores habituais nas inmediacións dunha vivenda concreta da localidade. Durante os dispositivos despregados entre maio de 2025 e maio de 2026, interceptáronse diversas cantidades de sustancias estupefacientes adquiridas polos compradores. Formalizáronse actas de aprehensión de sustancias durante este período, acumulando indicios probatorios sólidos sobre a venda continuada de sustancias prohibidas nesta enclave. Unha vez concluída a investigación, procedeuse á explotación da operación coa interceptación do vehículo no que viaxaban estas persoas. Durante a inspección técnica, os axentes localizaron unha bolsa que contiña un bloque de 58,93 gramos de cocaína. No rexistro interviñéronse billetes de curso legal fraccionados que se presumen procedentes das actividades ilícitas. Tras a detención dos implicados e ca autorización xudicial, os componentes do posto principal de Boiro efectuaron unha entrada e rexistro domiciliario na vivenda do investigado, onde se localizou unha cantidade adicional de cocaína, 2 básculas de precisión e diversos recortes plásticos xunto con útiles específicos para a confección e dosaxe das sustancias. Interveuse de forma cautelar o vehículo utilizado nos desplazamentos, 2 teléfonos móviles e unha serie de ferramentas e dispositivos electrónicos achados nas estancias. O total de drogas intervidas ao longo de toda a operación policial ascende a un equivalente de 309,8 doses de consumo.